O alcalde de Lalín, Xosé Crespo, presentou o 17º Premio Nacional de Xornalismo Gastronómico Álvaro Cunqueiro, no que destacou que os premios mantéñense igual que o ano pasado, porque por mor dos tempos de crise non se pode incrementar a súa cuantía. O primeiro premio de xornalismo gastronómico Álvaro Cunqueiro é de 5.000 euros entre todos os traballos presentados. É un premio total, como o último ano, 5.000 euros entre todos os traballos presentados ao Álvaro Cunqueiro. Logo hai unha cese de 1.000 euros para os traballos xornalísticos relacionados ca gastronomía en prensa escrita ou en libros. Logo, outro cese de 1.000 euros para os traballos periodísticos emitidos en radios ou televisión. E unha cese de 1.000 euros á mellor páxina web ou traballo gráfico. Isto foi exactamente igual co último ano, mantémolo na mesma proporción. O plazo de presentación destes traballos é hasta o 21 de xaneiro do ano 2011. Hasta o 21 de xaneiro do 2011. E os premios entregaránse na Gala de Gastronomía de Galicia, que este ano celebraremos no Lalín Arena. Aproveitando esta presentación, comentarlles que esta canle de TV tivo a sorte de saborear noutra edición o primeiro premio.